asistindo a unha marbellización, como dicía outro día un compañeiro da política da Diputación. Eu creo que o único a única situación similar que se pode buscar na historia recente do Estado español é o que pasou na Marbella de Gil e Gil, é o que está pasando agora na Diputación, non? Estamos asistindo a esta especie de xogo de tronos entre o señor Álvaro Santos, o señor Martínez e a señora Candia, que está traendo unhas consecuencias, eu creo que para todos bastante claras, que son nefastas e penosas, non? Por un lado, a total paralización que se está a producir do traballo da Diputación e, por suposto, tamén dos traballos que facía Suplusa. Unha das cousas que se ven xa evidentemente, moi evidentes, é a paralización da apertura das residencias, que, visto como está o tema, pois vese cada vez máis difícil que poden abrir nesta legislatura, non? A parte disso, é a propia paralización do traballo da Diputación, que en 3 anos de goberno non se levou adiante absolutamente ningún proxecto en condicións cando menos novedoso, non? E, mentres tanto, siguen con estes enfrentamentos que tamén teñen como consecuencias, tamén como estamos vendo estes días en todo o medio de comunicación, que haxa, pois, neste caso, 30 traballadores, 29 traballadores que ainda non cobraron a súa nómina de xullo, non? Está ben que teñen o seu xogo, que está ben que teñen as súas liortas, pero que non poden facerlle pagar as consecuencias, neste caso, o conxunto de traballadores que son de Suplusa, pero, bueno, mañá, pois, pode ser calquer outro colectivo que pague esas consecuencias, non? Hai que facer algo, non? E dende o BNG, dende logo, apostamos xa directamente porque pero xa, sin máis dilacións, se vai á disolución de Suplusa. A nós gustaríamos realmente que se disolvera a propia Diputación, non? Que eu que sería o máis positivo para o conxunto da ciudadanía, que dunha vez por todas desapareceran a Diputación no seu conxunto e, cando menos a de Lugo, que se disolvera xa dun xeito urxente e radical, non? Que os concellos e a Xunta absorbera as competencias que ten, así como os seus medios, e se desaparecera dunha vez por todas. Pero xa que o BNG non ten competencia para, neste momento, forzar esa decisión, cando menos si podemos forzar que se decida ou que se vote cando menos a disolución da propia entidade Suplusa, da propia sociedade, non? Cousa que nos parece totalmente urxente porque non se pode seguir nesta situación. Nese sentido, nós desde o BNG instamos, e farémoslo así por escrito dentro dun anaco, a que o presidente da Diputación convoque xa dunha forma urxente un pleno extraordinario onde se leve como único punto de orden do día a disolución da sociedade e a asolución por parte da Diputación de todos aqueles compromisos que ten adquirido a propia sociedade, por suposto, non? Unha vez que disolves unha sociedade que depende da Diputación, que teóricamente debera depender da Diputación, lóxicamente, se disolve a propia Diputación, o ente matriz ten que absorber todos os compromisos, non? Aí vai respetar de forma escrupulosa todos e cada un dos dereitos que teñen adquiridos as traballadoras e as traballadores, e algo que tamén nos parece moi importante, respetar os compromisos que ten adquiridos o Suplusa naquela selección que se fixo no ano 2015 de 60 persoas para traballar nas residencias. Pois nós creemos que a Diputación ten que tamén, dun xeito ineludible, respetar eses compromisos de selección, non? Nós xa lo dixemos a ela, xa lo trasladamos no seu momento, que a solución á súa situación non estaba en Suplusa. Era evidente desde hai uns meses que Suplusa non iba a gestionar as residencias, co cal non iba a poder cumplir ese compromiso. Non, a solución á situación desta xente, destas persoas, estaba na Diputación, e agora, se leváramos adiante, se conseguíramos levar adiante a disolución da entidade, pois xunto que a propia disolución teria que ir a asumir esses compromisos de selección e que buscar unha forma de respetar os dereitos que tuveran adquiridos, que nós creemos que son bastantes, ademais. E logo, por último, como consecuencia tamén de toda esta situación insoportable, ademais, moi difícil de explicar e moito máis de entender por parte da ciudadanía, como decíamos antes, é a demonización que está levando consigo do que son os entes, os medios propios, non, das administracións públicas. Hai que lembrar que eses medios propios son fundamentais neste momento, son moi importantes, son necesarios, incluso como medida para pelear contra a privatización que intentan impoñer desde o Partido Popular. A única fórmula que ten un ente público para non privatizar certos servicios é dispoñer de medios propios que poida ofrecer eses servicios a través deles, non? Con eso quero dicir que o feito de que esteña pasando isto en Suplusa non significa que a Diputación non necesite un medio propio. E máis, nós proporemos que cando a propia disolución de Suplusa, pois se empeza a traballar xa na construción dun medio propio da Diputación, pero, neste caso, o servicio da Diputación é que non se pode correr o risco de que, nun momento dado, porque haxa un diputado, porque haxa un grupo de diputados que queiran saltarse á toreira calquer lóxica política, se dedican a facer o que lle gana, non?